Unha reunión que eu calificaría como unha xuntanza cordial, constructiva, desde o ánimo de poder aportar en positivo para o futuro do noso país. Trasladamoslle un dosier de temas ao presidente da Xunta que hoxe queríamos abordar e que se poden sintetizar en 4 grandes ámbitos. O primeiro, a sanidade e os servizos públicos. O segundo, a recuperación económica e os fondos Next Generation. Un terceiro bloque vinculado coas infraestructuras e o último, o cuarto bloque, vinculado co incremento do autogoberno e as transferencias. Eu valoro que esta foi unha xuntanza na que, desde o diálogo e a posta en común de propostas, pois estivo por riba do que é evidente e que somos dúas forzas políticas diferentes, pero en todo caso que o debate tiña que ser un debate onde expuxéramos as diferentes alternativas, propostas e tamén buscáramos puntos que permitan que este país poda sair adiante, que teñamos altura de miras, que fagamos política con mayúsculas e sumar a favor dos galegos e das galegas, porque creo que a cidadanía o que nos pide é ser parte da solución nun momento difícil, nun momento de crise brutal,